dos mellores trucos tamén é ir á nosa horta. Infalible, Se a temos. infalible. E coller a ir apallando, que vayamos comendo, cousas sen pesticidas, todo natural, e que mellor que ten unha horta. Nós temos a nosa horta galega. Pois ímola ver, que eu témola ali nacendo, eu non sei como Ai, vai ti esa mira. horta galega. Oi, que me dixeron que hai Fini, que a coida espectacularmente ben, pero non está nada preocupada polo que acabamos de dicir hai un cachiño, Rocío, polas No. chuvias que veñen en riba, porque di Fini: "Mira, fai ben, nos deixamos encargada a horta galega, non pasamos por ali a axudarlle", di, É verdad. "se chove, así non rego eu nada". Eu creo que nin fai falta que chova, Fini, porque a coidas tan ben que hoxe poidamos apañar de todo, tomates, berenxenas e ata hai unhas sandías que ides alucinar. ¡Oli! Tararí, que digan lo que quieran de mí. Tú ya ves que yo sé que tú hablas de mí. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré. Nunca cambiaré. Fini, pero hoxe para ver a nosa horta galega vimos, pero vamos, completiñas, eh? Sí, mira. Veña, Fini, date aí un garbeo. See the shackles, baby, I'm your slave. I'll let you whip me if I misbehave. It's just that no one makes me feel this way. Canarito. A ver, Fini, pero que tes aí? Unhas zanorias, pero son defectuosas. Isto que se parece? As uñas das bruxas, de todas as bruxas que me atacan por aquí. Voume casar, tan, tan, tarán, tan, tan, tarán. Fini, e como ten que vir agora o tempo para que a horta vaia ben? Home, a chuvia lle boa. Esta é o repolo que xa puxemos da outra vez, que é coa María. Que foi o que mellor che deu? A ver, para ser tan tarde, as leitugas moi boas, moi grandes. Tomatiños melocotón. Ui, que bonitos. Eh? Que se planta agora? No, ahora no inverno ponse a escarola, os repolos, a lombarda, a coliflor. A horta galega de Fini vai a producir todo o inverno. Miren que ricura. Mira como sona. Tin, ton, tin, tirolirolin, tin. Ton, ton, tin, tin, tin. Pero pesa, eh? Vai na abrir a Pauliña, eu vou na entrevistar. Veña, a ver, toma. Racha por a mirar. Pauliña, clávalle punta. Atácalle. Fini, que estropai. Non ten ningunha maña. E mira, mira, mira que arte. Eu camao non podo, pero Fai no mellor que a mí. Oh. A ver, toma, Iago, come. Rica, rica. Mira que ricura. Toma. ¡Pauliña! Mira, que tal estás levando a fama, Fini? Eu. Xa está. Pero isto tira, eh? Non tira nada. Buf! Eu dou fe que todo o da horta galega, da horta de Fini está. Banana phone. E Fini sabe moito, moito de horta, porque aprendeu de quen? Da miña mamá. Salió en todas as televisións de España, con tomate de 2,5 kilos. Conocíana por a Maruja, a ferreira das Cruceiras. E grazas a ela, ti sabes ben cuidar unha horta. Eu e as miñas irmás, ou as miñas irmás e eu. E ti, cando sais da túa horta con estas verduras, con estas hortalizas, como te sintes? Éncheseme o peito todo. E nós, de estar contigo tamén, mira.